O delegado da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, desprazouse esta mañá á estación intermodal para informar de que a Xunta mellorará dende 8 de agosto os servizos de autobús entre o Carballiño e Ourense, con 2 novas frecuencias máis os sábados, domingos e festivos ao mediodía. Vaise implementar sábados, domingos e festivos un servicio desde Carballiño a Ourense que sale ás 12:20 e un servicio de Ourense ao Carballiño que sale ás 13 horas. Durante os sábados complementa unha franxa horaria que está no medio entre a mañá e a tarde e durante os domingos e festivos a última hora da mañá. Además, os servicios están pensados para non solaparse co transporte ferroviario e complementar aquelas lagoas que melloren a comunicación entre o Carballiño e Ourense. O delegado tamén respondeu a preguntas dos xornalistas sobre o transporte metropolitano, tras a aprobación no pleno do Concello de Ourense que se faga cargo de financiación á Xunta de Galicia. O que se plantexa é un novo estudio con detalle por parte do Concello, cando teña concesión e a concesionaria, para desmenuzar, porque, evidentemente, plantexabas unha serie de custes, de amortización, de incremento de persoal e de extensión de líneas. Eso non é incompatible con que tamén se traballe na opción que ofrece esa interconexión entre o transporte interurbano, que é competencia da Xunta, como así a normativa de transporte, co urbano de Ourense, de maneira que se podamos ter flexibilidade e adaptación e un veciño ou veciña que veña de calquer punto da nosa provincia, co seu billete de transporte e a través dos mecanismos oportunos dos concellos que integren a área metropolitana, pois poida baixar en cualquier puntos que ten na intermodal ou outros puntos que teña autorizados e subirse a un transporte urbano ca bonificación correspondente.